Cómoda vitoria a do Ourense, a segunda consecutiva, fronte ao filial do Pontevedra. Foi nun partido marcado pola chuvia e o vento, que complicou o xogo de ambos os dous equipos. O Ourense adaptouse máis rápido ás condicións do terreo e dominou o balón na primeira metade, aínda que sen acerto cara a portería pontevedresa. Pero na segunda parte cambiaran os papéis. O Pontevedra B estaba máis cómodo no terreo de xogo e no minuto 3 chegaba o 1-0. Marcou uno Carlos, que batía desde fora da área o porteiro ourensán, axudado polo forte vento. Pero non duraría moito a ledicia do equipo granate. 6 minutos despois, o árbitro pitaba este penalti sobre Arenas e expulsaba o lateral dereito do Pontevedra, Adrián Gómez. O gol marcaba o porteiro do Ourense, Berto. Era o empate a 1. Deixa un equipo en inferioridade, cando tiñamos o partido controlado e íbamos por diante, eso foi, creo que rompeu o partido con total decisión, non? Coa expulsión, o Pontevedra perdeu a posición no campo e o dominio do balón. En unha preciosa xogada, grazas a un centro de San Ginés, Arenas colocaba o 1-2 no marcador. Yo creo que el equipo dio la cara en todo momento, ¿no? Y bueno, más importante igual fue el primer gol porque fue hizo que nos volviéramos a enganchar y bueno, la verdad que marcar el segundo también al poco pues fue fundamental, ¿no? Aínda habería tempo para un gol máis. No desconto, o Ourense facía o 1-3 por medio de Martín. Con este resultado, o Club Deportivo Ourense colócase de quinto na clasificación a tan só un punto do cuarto, un paso máis no seu obxectivo de acabar o ano entre os 4 primeiros. Despois do partido de outro día de Ordenes que xogamos ben, que é un momento idóneo para colocarnos na pole position para o final das vacacións de Navidad, non? Creo que agora é un momento clave para depois dar o arreón final, non? Cando veamos as vacacións. Sí. Pola súa banda, o Pontevedra B remata a xornada igual que empezou, de sétimo con 20 puntos.